Continuando coa rolda de contactos que o máximo responsable do Goberno de España na provincia está a levar a cabo, Santos reuniuse hoxe co alcalde de Barbadás para abordar os proxectos estratéxicos que se desenvolveron nos últimos tempos no municipio e aqueles que están en trámite de execución. Sei de algunhas das súas necesidades, dos seus problemas. É un concello moi potente na provincia que ten unhas particularidades moi específicas e do que se trata é intentar solucionar e aportar desde a súa delegación e os contactos co Ministerio e co Goberno de España solucións aos problemas que poidan ter en Barbadás e incluso aportar ideas tamén, por que non? E hai lugares nos que, por exemplo, aínda non chegou todo o seu potencial a digitalización. É algo que temos que falar desa materia, temos que pôr en valor tamén precisamente esas necesidades que ten o noso concello, entre as cales están certas infraestructuras que por motivo de estar ao carón de Ourense ás veces non se poñen en valor ou non se aprecian ou certas administracións non as queren ver. Quero remarcar tamén a importancia que ten a axuda do Goberno Central e a relevancia que tamén tería a axuda da Administración Autonómica no financiamento